Ribeira estrea o Nadal co acendido do alumeado e o arranque dunha campaña que pretende favorecer as compras no comercio de proximidade. A principal novidade desta edición, que repartirá 6.000 euros en premios, será que os sorteos serán semanais, repartindo 1.000 euros por cada semana de decembro e 2.000 na de Reis. Este ano vamos a sortear 6.000 euros en vales de compra, con as seguintes funcións repartidas entre as 4 semanas que corresponden a diciembre. Na primeira semana, o luns seguinte, sortearemos 1.000 euros, un vale de 200 euros, 2 de 200 e 10 de 50. E, aparte, 10 entradas para a pista de xeo gratuitas dobles. Con este sentido, queremos dar xa que sea un poquinho máis dinámico o sorteo, que a xente que se aposte xa máis unha vez que lle toca xa volver a poder comprar no comercio local, e en ese sentido, queremos e apostamos por esta iniciativa, que a ver se, digamos, en sucesións podemos subir máis dos 6.000 euros. Como en anos anteriores, a Asociación de Empresarios seguirá a colaborar con Cáritas cunha achega semanal de 100 euros para mercar no comercio local e volveránse a repartir tickets de aparcamento entre os clientes para facilitar as compras. Facer tamén fincapé na importancia que ten o repartir os vales do aparcamento en cada un dos comercios, porque non hai excusa para vir a comprar a Ribeira, non hai excusa para baixar das parroquias a comprar ao centro de Ribeira e, polo tanto, lonxe de dificultar o que é ese aparcamento, creo que nesta alianza que fai tamén a Asociación de Empresarios co Concello e cos parkings do municipio, é para facilitar e, dende logo, mellorar esa accesibilidade de todos os veciños e veciñas a que poidan pasear, a que poidan mercar e a que poidan consumir nos establecementos de Ribeira. O feito de que os premios se entreguen de xeito semanal permitirá un maior beneficio para o comercio local, posto que os vales de compra volverán a investirse nos máis de 70 establecementos participantes.